seguir con abandono do medio rural, con envellecemento, co aumento da dependencia alimentaria, coa perda da superficie agraria útil, seguir co peche de explotacións agrarias, seguir co desmantelamento do sistema público de investigación, de asesoramento e de formación, seguir sin desenvolver e diversificar en sectores potencialmente creadores de emprego e riqueza, mandar un documento a Europa sin analizar o impacto do sistema, do final do sistema de cotas no sector lácteo, seguir cun modelo de monocultivo forestal e lácteo no país. Deso se trata si mandamos tal e como foi o programa de desenvolvemento rural 2014-2020. Vostedes de verdade queren seguir por ese camiño? E falamos dun proceso de reflexión colectiva, como levamos insistindo, posto que hai un principio da Unión Europea reclamado dentro das 414 observacións que se enviaron á Consellería, que fala do principio do partenariado. E para nós iso non é un requisito, un trámite burocrático que haxa que cumplir, sino que lle damos a importancia que se lle dá na Unión Europea. É importante a implicación de todos os actores que viven no rural para non facer un documento alleo aos intereses da xente que vive no rural. É importante a súa implicación para a correcta aplicación posterior das medidas que eles mesmos colaboren a deseñar. É importante tamén para facer políticas a medio e longo prazo que non dependan do cambio de gobernos cada 4 anos. Ese proceso de reflexión colectiva é o que vostedes están a negar. É o que vostedes impediron. E é o que vostedes negan agora cunha actitude deshonesta. Falar de que unha xuntanza no verán de 2013 e outra no 2014 e unha semana de prazo para facer aportacións, que iso é un proceso participativo, iso é faltar a verdade, mentir. Non houve un proceso participativo como así observa a Comisión Europea, que exixe que se lle pase toda a documentación dese proceso participativo, un calendario de xuntanzas, unhos documentos de conclusións, etc. etc. Ademais, todas as organizacións agrarias, tanto o sindicato da Brego, Unións Agrarias, a Fruga, organizacións ecologistas, o sector forestal, a organización de Montes Veciñais en Mancomún, todos denuncian que non houve un proceso participativo. Só a Conselleira e o Goberno Galego din que sí que houve ese proceso participativo. Non sei quen está a mentir aquí, eu creo que o teño claro. Están a furtar o dereito á participación, porque vostedes non están interesados en outro futuro diferente que o que xa temos na actualidade. Vostedes teñen claro o modelo, vostedes teñen claro que queren ir a unha reconversión do sector lácteo, a reducir ainda máis as explotacións agrarias. A vostedes non lles importa seguir a evolución destes últimos anos de abandono do rural, e vostedes non van a cambiar a súa política de desmantelar os sistemas públicos que tan necesarios son si queremos desenvolver unha agricultura baseada no coñecemento. Vostedes non lles importa deixar o rural deste país sin expectativas de futuro. A única expectativa para a mocidade de emigrar. Que é o que está a acontecer? A xente moza emigra do medio rural galego. Vostedes teñen que analizar se iso é o que queren. Por lo tanto, nos pedimos nesta moción que se faga xa un proceso de participación público coa participación de todos os axentes necesarios para que sexa representativo do noso medio rural, como organizacións agrarias, organizacións ambientalistas, grupos de desenvolvemento rural, sector forestal, propietarios do monte, etc., etc., e que se reflexione sobre as medidas prioritarias para o CDR 2014-2020. Estamos pedindo algo tan básico como eso. E nos tamén reclamamos determinadas non renuncias. Nos queremos que nese documento non se renuncie, polo menos, a manter a poboación agraria actual. No documento actual se renuncia. Nos queremos que se analice o impacto do final do sistema de cotas nas nosas explotacións. Nos exiximos tamén que se fixen obxectivos para frenar a reducción da superficie agraria útil. Porque queremos que iso é
o mínimo que se debe hacer para no renunciar o futuro donoso medio rural. Por lo tanto, nos creemos que é unha moción que debe ter o apoio de todos os grupos. É unha moción que pide, sinceramente, algunhas das cuestións que pide a propia Comisión Europea e se van ter que facer ou ben se van ter que camuflar, se van ter que disimular. E eu creo que a Xunta de Galicia o que está pensando agora é en como disimular para pasar o trámite burocrático da Comisión Europea e non realmente incumplir o que se lle pide de facer o proceso participativo. Está tratando de a ver como presiona, como fai as trampas para que lle poidan pasar ese trámite que para a Xunta de Galicia é simplemente un trámite burocrático. Por lo tanto, nos pedimos o apoio de todos os grupos para esta moción. Nada máis e moitas gracias.